Radio Ordes, servicios informativos. Hoxe dará comenzo toda a semana unha mesa que se vai a poñer no Centro de Saúde para conmemorar o Día Internacional do Cáncer de Mama, que é hoxe. Nos pedimos desde o Concello pois que todo o mundo colabore con esta asociación e ao mesmo tempo tamén invitarlle para o venres ás 8:30 que vamos a facer unha charla sobre o cáncer de mama que vai estar impartido por un psicólogo do Complexo Universitario de Santiago de Compostela. Moi boas, escoitaban vostedes a Xesús Pedreira, concelleiro de Medio Ambiente, Medio Rural e Sanidade do Concello de Ordes, con respecto ao Día do Cancro de Mama que se conmemora hoxe. Para elo, o Concello ten preparada unha semana chea de actividades que pasan por actividades informativas e preventivas sobre esta doenza. Para elo, según contaba o concelleiro, xa está instalado unha mesa informativa no Centro Médico de Ordes. Ademais, o próximo venres, Marcos Calvo Martínez, psicólogo do Centro Hospitalario Universitario de Santiago, vai impartir unha charla informativa na Casa de Cultura. Será ás 8:30. Imos a cos nosos titulares. O Concello de Ordes abre o prazo nun curso anual gratuito de preparación para obter o título de graduado en Educación Secundaria. Ademais, a Escola Oficial de Idiomas amplía o seu plazo de matriculación ata o vindeiro 30 de outubro. A Concellería de Medio Ambiente está a desenvolver no Centro Comarcal unha campaña sobre contaminación lumínica dirixida a toda a poboación. Ata o próximo venres 23 de outubro, todos os que queiran poden apuntarse aos circuitos deportivos e culturais. Pandereita, gaita, tiro con arco, pilates ou coidado persoal son algunhas das materias que se imparten. Os días 11, 12 e 13 de novembro poderase renovar o DNI na Casa de Cultura de Ordes. E abrindo a información comarcal, damos de conta de que o Concello de Oroso ven de iniciar hoxe unha semana chea de obras e de execucións por un importe de máis de 300.000 euros. Seguindo en Oroso, o Concello organiza un obradoiro anual de dibuxo e pintura para rapaces. Ademais, Mesía arranca hoxe co seu servicio de podoloxía dirixido a toda a poboación, pero especialmente aos maiores e dependentes. En novidades, no sector leiteiro, preto de 300 millóns de euros en axuda van a ser aprobados hoxe no Consello de Ministros que se está a celebrar en Luxemburgo. Ademais, paralelamente a estas decisións e a estas xuntanzas, o Sindicato Labrego Galego continúa coas súas reivindicacións, tanto en Luxemburgo, onde se desprazou unha comitiva, como aquí. O Diario Oficial de Galicia, e seguimos co sector leiteiro, publica o aumento da dotación orzamentaria de cara ás subvencións de apoio para a viabilidade de explotacións leiteiras galegas. E como cada día tamén imos dar conta dos sorteos, os luns a quiniela. Ademais, farmacias de guardia e información meteorolóxica. Chega o frío a Galiza. O Concello de Ordes conmemora o Día Nacional contra o Cancro de Mama que se celebra hoxe cunha campaña informativa e preventiva que terá lugar ata o vindeiro venres día 23. Así, durante todas as mañáns, o Centro de Saúde Ordense acolle unha mesa informativa onde se resolverán todas as dúbidas das persoas que se acheguen a ela. Será, ademais, o venres 23 ás 8:30 cando teña lugar na Casa de Cultura a charla sobre como previr o cancro de mama. Unha conferencia impartida por Marcos Calvo Martínez, psicólogo do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. Estas actividades están organizadas conxuntamente pola Concellería de Sanidade e tamén pola Asociación Española contra o Cancro e o Centro de Saúde de Ordes. Escoitamos a Xesús Pedreira, concelleiro de Sanidade do Concello de Ordes.
Nós creemos que toda esta semana, con esta mesa que vai estar exposta no Centro de Saúde, vanse a conocer unha serie de temas sobre prevención, como hai que prevenir o cáncer de mama, porque é moi importante, e nós apostamos pola prevención. Por eso, dentro do que estamos facendo no Concello, dentro do que é a área de sanidade, sobre todo o que máis estamos apostando é pola prevención. Continuamos en Ordes porque o Concello vende abrir o prazo de inscrición de cara a un curso gratuito de preparación das probas para obter o título de graduado en Educación Secundaria. Un curso que está dirixido a todos os veciños e veciñas dun municipio que teñan máis de 18 anos e que no seu día non obtiveran esta titulación. As clases terán lugar entre os meses de novembro e xullo na Casa da Cultura e serán impartidas a partir do vindeiro 9 de novembro. As clases van ter lugar de luns a venres pola tarde, concretamente de 7:30 a 10. Os interesados deberán formalizar a súa inscrición no Departamento de Educación, Mocidade e Discapacidade do Concello antes do 30 de outubro. Silvia Marín, concelleira de Educación, explícanos un pouco máis este novo curso. Pensamos que é unha maneira de que xente, veciños e veciñas de Ordes que non tuveron a oportunidade no seu día de poder sacar o graduado por diversos motivos, pois que a partir de agora, é unha maneira de poder sacalo, dado a importancia que ten hoxe en día o certificado de estudios a nivel de secundaria, non? E ten un valor importante para todos nós o feito de que, pois xa decimos, desde calquera edad, con unhas circunstancias familiares ou personales determinadas, que poida sacar o graduado a edad que sea, pois, eso debe nos facer pensar a todos que nunca é tarde, non? E continuamos no eido académico porque a sección da Escola Oficial de Idiomas amplía o seu prazo de matriculación ata o 30 de outubro. Neste novo curso vanse impartir os niveis básico 1 e 2, así como os intermedios 1 e 2 de lingua inglesa. Aínda que nun principio estaba plantexado a probabilidade de impartir un curso de nivel avanzado, a ausencia de alumnos dentro desta categoría fixo que a dirección rexeitara esta posibilidade. A sección da Escola Oficial de Idiomas está ubicada no Instituto de Ensinanza Secundaria número 1 de Ordes. E a Concellería de Medio Ambiente está a desenvolver no Centro Comarcal unha nova campaña sobre contaminación lumínica dirixida a toda a poboación. Trátase dunha iniciativa didáctica coa que se pretende concienciar acerca do problema da contaminación lumínica, as súas orixes, así como aos efectos e solucións posibles. Outro dos aspectos que se abordan nesta cita son as necesidades de mellorar a iluminación no exterior, así como a protección do medio nocturno para poder disfrutar dunha observación astronómica clara. O chamado planetario viaxeiro, instalado en colaboración con Caixa Catalana, está aberto a todos os interesados a partir das 5 da tarde no Centro de Desenvolvemento Comarcal. Xesús Pedreira, concelleiro de Medio Ambiente. Esta exposición o que vai a ser vai a explicarnos un pouco como un globo en donde podemos ver e se nos vai indicar en donde están as estrelas, que estrelas son, e ao mesmo tempo pois é un pouco de información e formación, sobre todo para os alumnos e para a xente adulta. Para a xente maior vai ver unhos pases todos os días a partir das 5 da tarde, donde un monitor explicará todo o que vemos no ceo un día claro ou un día que non teñamos a contaminación.